Desde os seus inicios, a Carandaina creou un estilo propio, un xeito de tratar a música e o baile tradicional que partía de algo que daquela, a finais dos 70, resultaba chocante: as recollidas, é dicir, coller o coche nas fins de semana e dedicarse a facer kilómetros e kilómetros por Galicia buscando a persoas que soubesen cantar e bailar. Isto que agora parece algo normal, daquela era toda unha aventura. A xente maior non estaba acostumbrada e moitos pensaban que aqueles mozos que chegaban das cidades só viñan para rirse deles. Non foi doado, pero aqueles primeiros exploradores buscadores de puntos e cantigas atoparon auténticas xoias. Despois de tantos anos de recollida, en Sacarandaina gardan un arquivo de pezas, de música, de bailes, de traxes, de abalorios inmenso e dun valor incalculable. Falamos de material delicado, irrepetible e cada vez máis difícil de atopar. É certo que se rompeu a cadea, que estamos ante a última xeración que nos vai a contar ese... Sí. Está clarísimo isto, sí. Isto se non o traballamos duramente... O sea, o folclore do país vai morto. No sentido de que xa non ten o mesmo sentido. Non é para pasalo ben, non é para ir de festa, é normalmente unha historia escénica. Somos unha minoría, que o que interesaba era que o folclore se vivira como folclore de teu propiamente, non somos pouca xente. Pero esa minoría cada vez máis grande, desde 25 anos para aquí, cantos nenos e cantas nenas aprenderon moitísimos. Cantos, moitísimos. Moitísimos. Eu si quero dicir aos alumnos que tuve, non o sei dicir ni loco. Pero iso é semente. Sí, efectivamente. Quizás nos falte un pouquiño un empurrón para que a xente baile na rúa, non? Isto sí que falta. Cando se di o nome de Sacarandaina, todos pensamos no baile e na música tradicional, que foi realmente a raíz de todo o que viría despois. Porque a carón daquel primeiro grupo do ano 78 naceu a asociación na que comezaron a ofrecerse outro tipo de actividades que cos anos foron ampliándose cada vez máis. Por iso, hoxe en día, a Asociación Xuvenil Sacarandaina ofrécelle todo un mundo de posibilidades aos seus 2000 socios. Aquí poden facer encaixe de bolillos, pintar ao óleo, debuxar, facer pilates, tocar o clarinete, xogar ao xadrez ou aprender a transformar refugallos en xoguetes. Hai clases para todo e para toda a familia. De feito, é frecuente que fillos, pais e avós cheguen xuntos. E ollo, porque hai casos que coinciden ata na mesma clase. En total, máis de 700 socios que asisten a actividades diversas. O encargado de coordinalo todo é Javier, con dedicación exclusiva, polo menos ata que naza Xaquín, o seu fillo, que, por suposto, xa ten o carnet de socio de Xaca preparado. Javier, unha asociación de nivel porque tendes esta merchandising, Temos un pouco de todo, Que monada de tazas de camisetas. Isto empezou pouco a pouco e foronse sacando cada vez máis artigos e aí están. E véndese ben? Sí, sobre todo as camisetas. As camisetas gustan moito. Bueno, pues nada, canto custan? Pois 8 euros. Pois por negociamos. Baratines. Empecé aí, o sea, de alumno, vindo a clase de baile, despois pasei ao grupo, tamén estou de profe, de baile dos pequenos, pasei por as xuntas directivas, fixe un poquinho de todo xa por aquí. Que che da Xaca? Que non che deron en outro sitio? Que me dá cariño, tenle un amor especial a isto. Xaca é a miña vida, eu levo aquí toda a vida. Coñecen a miña muller aquí, todos os meus amigos son de Xaca. Isto é como unha familia.
Chegar ao escenario co grupo oficial é o obxectivo destes nenos, pero antes hai que sufrir na canteira de Sacarandaina. Dentro duns aniños estarán todos participando en espectáculos maravillosos como a Prestixio, pero do momento toca aprender os fillos e os pais, porque isto é un fervedoiro de xente que entra e sae, en cursos de iniciación ou perfeccionamento de pequenos e de grandes, de novatos e de veteranos. Aquí danlle todos. Con tanta oferta, algún pensará, pois que difícil decidirse, certo? Por iso, para que os máis pequenos o teñan claro, van abrir a clase dos gorechos, unha clase na que van poder asistir cada día a unha cousa diferente, para que primeiro proben todo e despois escollen o que máis lle guste. Acabouse iso de que mamá ou papá decidan por ti. Ainda que hai casos de vocación precoz nos que xa non hai nada que facer. Neste ambiente tan familiar ocorre que ás veces son os pais os que esperan os fillos e outras ao contrario. Precisamente de aí de tantas horas de espera naceron moitos novos talentos, papás e mamás que contaxiados pola alegría dos rapaces e aburridos de agardar decidiron apuntarse tamén a algunha actividade. Iso foi o que fixeron estes disciplinados bailadores e bailadoras, que desde hai uns anos son os alumnos máis aplicados da clase de baile tradicional. Todos teñen fillos aquí, pero acabouse o de mirar e esperar. Agora compiten con eles en picados e reviravoltas. A ver, quen se acorda como empezamos para... O que? Para facer o grupo de baile. No, primeiro empezou na romería, que estábamos todas mirando todos bailar e nos así sentados e as pernas se nos iban para o palco e despois estábamos moitas horas aquí. Despois estábamos aquí moitas horas tomando café, esperando por os nenes e tal. Bueno, pois aquí me vou apuntar, o que sea, me vou apuntar. Empezamos como la pandereta. Empezamos como la pandereta, cantando. Sí, e despois xa queríamos máis. Cando baixamos do escenario, creo que volver a salir outra vez. Porque además, parte do médico dos nenos aquí teñen todos temos chavales bailando, todos cativos bailando. E logo, al oriente, nos cativos. Non sabemos quen é mellor, pero en entusiasmo ganan os pais por goleada. Só hai que ver estas caras de felicidade. Aquí desaparece o cansazo, o estrés e ata as contracturas. Os maiores gózano. E os máis novos, como Alejo, Cristina e Esther, tamén. Os tres levan bailando desde os 4 anos, e Alejo xa forma parte do grupo oficial. Para ele Xaca é como unha segunda casa. Como podedes imaginar, estes mozos non coinciden cas súas nais na mesma clase de baile, pero nesta ocasión quixeron xuntarse para demostrarnos que non fai mellor. Que vos parece? Quen é mellor? Difícil decisión. Se valoramos a simpatía, hai empate. Se puntuamos a técnica, ganan os novos. Pero se temos en conta a dedicación, a roupa que levan feito e almidonado, as horas de peiteados, horquillas e cominas e os kilómetros percorridos, ganan as mamás, seguro.